Anxo, a ratio está en 30, coral, eh? No! Tranquilo, que xa verás isto. Eu pensaba que nin se podía ver. Tome... Imos iniciar este acto despois dos inconvenientes que... nos puxeron, que realmente parece que a pretensión era que non poderon facer o que estamos a facer. E inicialmente era facer unha aula, que reproduzo unha aula franquista que está arriba, pero que está prohibido acceder, sacar imaxes, etcétera, según nos venen de decir. Se nos dixeran que entendemos que ali si se podía facer unha toma de imaxes e despois, pois, en todo caso, contar con Xavier aquí para que nos reproducira un pouco a visión que era... reproducira un pouco a súa experiencia do que era a Escola Francesa. En todo caso, en primeiro lugar, esta é unha acción máis que estivemos realizando da Plataforma Galega en Defensa do Ensino Público en contra da LOMCE, neste momento concreto, en contra da súa aplicación de recortes na educación. E, bueno, o que pretendemos é amosar de alguma maneira que a iconografía fundamentalmente, aínda que non está nesta aula, que está na arriba, falta o crucifixo, falta a figura de Franco, e faltan outras cousas, porque de alguma maneira é buscar as semellanzas, que hai moitas, sobre aquel tipo de escola que tiña como postulados evidentemente ideolóxicos fundamentalmente a castración do noso povo, a persecución do noso idioma e da nosa cultura, nada que tiña que ver eso que como nos conforma como povo que tiña presencia na escola naquel momento, unha escola confesional, unha escola autoritaria, unha escola elitista que, como vedes, reproduce a LOMCE, non? É unha escola con rebaldias que, mesmamente, o franquismo, na última etapa, pois, liquidou, non? E que se recupera agora o Partido Popular a través da LOMCE. Pois todos aqueles aspectos, en alguma medida, están recollidos na propia LOMCE, non? Fixados, por exemplo, se naquel momento había unha materia que era a materia da promoción del espírito nacional, que era os principios do movimento, pois hoxe non somos principios do movimento, pero somos os principios do capitalismo máis salvaxe, do neoliberalismo que se recolle unha materia de actividade emprendedora e empresarial, ou mesmamente como se reforza o ensino confesional, coa religión tendo a mesma cualificación que teñen o resto das materias, ou como a autoridade tamén se impón e se liquida todo tipo de xestión democrática no que ten que ver coa participación do profesorado e da comunidade escolar na elección dos cargos directivos, etcétera, etcétera, non? Podíamos continuar con moitas semellanzas e partidos. De aí que, da Plataforma Galega de Defensa do Ensino Público, o que pretendemos, de alguma maneira, simbolizar eses aspectos, esas semellanzas. E a mellor maneira de facelo era eso, poder contar con Conselheiro do Campo, que aparte é escritor máis que reconhecido laureado, Premio Nacional de Literatura, e que mestre de tamén... De Suquitén. De boa sorte de poder se citar, non sabemos se no futuro non o máis responde. Nada máis, eu doi a palabra ao noso mestre, e moitas grazas. Non é difícil comparalo, non é difícil. Era unha escola que se centraba na religión. A religión era o elemento máis importante daquela escola. Era o elemento que o decidía absolutamente todo. Todos os saberes estaban relacionados coa religión. Absolutamente todos. Os dictados... Hoy vou traer, hoxe pola mañá collino, un dictado do Miranda Podadera que se titula La Crucifixión de Cristo, que se vos lo poño aquí, ningún de vos é capaz de escribir. Describilo sin faltas de ortografía en español, ningún de vos, que os teño por xente capaces de escribir perfectamente o español, sería capaz. Se acaso, pues farei unha copia, mandarei no, en tweet a CIGA para que o vexades. Pero bueno, quero dicir, ían dirixidos desde ese punto de vista. A religión era fulcral, ¿no? Ese é un dos elementos claros da LOMCE, non? Aí estaba escoltando comentarios que estaban facendo determinadas persoas coa religión para conseguir que a religión siga tendo unha importancia, que cheguemos a absurdos
tan graves como compañeros expedientados por non querer participar nun acto decididamente e claramente religioso, por máis que se disfrace de acto laico, que como é o Nadal, é un acto claramente religioso, non? E de aí que a profesora de religión se cabreara tanto nun colexo, onde eu ao final dixo, bueno, pues veña, pues facemos un nacemento vivente, e puxen un neno Jesús con zapatos, uns zapatos enormes, cada vez que facía unha foto non se ve máis que os zapatos do que teño. E a profesora de religión dixo que era unha auténtica profanación del misterio da natividade. Que vos vou dicir da lingua galega? Entramos todos na escola, toda a miña xeneración galega entrou na escola falando a súa lingua, a lingua da súa casa, a lingua absolutamente natural. E na escola tivo un flash enorme, e o flash enorme que tiñas na escola era que non é que non souberas que existía outra lingua, claro que sabías que existía outra lingua, pero non sabías que era a única lingua, e que era a única lingua que existía desde o momento en que atravesabas a porta da escola. Cando salías, fose o recreo, fose da, contra iso non podían loitar, era totalmente imposible que loitaran contra a lingua da casa ou contra a lingua dos rapaces, non, no, pero na escola, aí o primeiro que aprendías era iso. Existe unha única lingua, e esa é na que me teño que integrar. E integrabaste dunha forma absolutamente entregada. E o primeiro que se che creaba era unha xenreira contra a túa propia lingua, porque era un atranco grave que tiñas na escola. Eu non teño na miña biografía ningún recordo grave de que eu dixase na escola pues, a feche ou cousas así, pero escoitei os que estaban ao meu lado, un pupitres como a ese que enchíamos de terra, porque eso tiña de bon, eses barrotes que había aí, que deixaban os zocos limpiños, cando ibas para casa levábalos moi limpos, ¿no? Pues deixábamos aí verdadeiros kilos de terra, ¿no? Que eu estuve en pupitres destes, casi sempre estábamos tres, non estades vos aí, ¿no? Que era terrible, especialmente se chovía, porque cando chovía íbamos todos á escola. Entón na casa se dixen, bueno, vai á escola. Claro, non te mandaban a outra cousa, porque claro, chovía, entón, claro, pois pues, dai que os maestros con frecuencia, unha hostia repartía, e dixen, pero ti aquí viñeche, tú aquí viniste, a abrigarte. E non era moita mentira, non? Efectivamente algo era así, bueno. Entón, esa lingua. E era curioso, porque nós, entre nós, os rapaces, falábamos en castelán dentro da aula, y en galego no recreo. Bueno, eso, xa se digo, a nós, a miña xeneración, foi unha peixa realmente importante. Xa non vos falo dun internado no que estiven a continuación, onde había un maravilloso sistema de un internado no que teño no ano 56, digo isto para que despois, cando diga a cantidade económica, vexades o importante que era, había un anel de chumbo, que tiñas que entregar a que encontrabas falando galego. Claro, isto creaba ademais un sistema tremendamente sofisticado de delación. Era que ti andabas co anel, non? Entón metías a mão, estaba nun seminario, metías a mão de toda a sotana e ibas co anel ali escondido. Entón empezabas a falar cun e falabas en galego. E el contestaba, como el fora o último, tiñas de toma. E claro, outro quedaba, pero se fuiste tú el que me hablaste, ai! Por que? Porque o que se encontraba co anel a noite, no momento de ir á cama, tiña que pagar un peso, 5 pesetas de multa, que eran brutales. A mí unha vez solamente me pillaron así, foi suficientemente astuto. Bueno, debo decir que falei moi pouco galego nos 2 anos que estive no seminario, porque eu tiña aí bastante cariño ao pelello, os que zoupaban en min tamén eu tiña bastante cariño ao meu pelello. Bueno, ali recibí un trato brutal, absolutamente brutal, dunha violencia. Podemos contar como anécdota que foi compañeiro meu Manolo Lombao, que foi director de Radio Nacional de España en Galicia, que foi director do Cervantes de Bahía en Brasil, etc. etc. Ese foi compañeiro meu. En unha ocasión mandábame un correo electrónico dicindo recordo unha paliza que che deu, aí equivocábase da persoa que me dixo Jaime, dicía un Jaime por outro Jaime, no salón grande de estudio e tal, que te sacou a patadas para fora e fomos uns cobardes que non nos levantamos a protestar, que non son uns cobardes, eran xente normal, má cagada de medo, non? Bueno, pois, a mí só me pillaron unha vez, pero destrozaron unha economía do trimestre, casi, non?
decir, aquilo foi tremendo, porque a parte de que eu decía a meu pai, eu tenho que pagar un peso de multa por falar en galego, me vai dar unha hostia, dizia, pois fala en castellano, non? Non, pois fala ben, que era como decía meu pai. Meu pai decía, che en galego, fala ben. Se Paco, fala ben. Bueno, pois, así, a lingua foi esa. E por ese camiño imos, queren nos españolizar. E quedou claro. Eu non me explico como se pode ser tan torpe que se diga públicamente queremos españolizar a los niños catalanes, porque todo isto focaliza no catalán. Evidentemente o catalán doilles máis que o galego. O galego teñen outros sistemas ademais deste para destruílo, que teñen a brigada de demolición funcionando aquí de maravilla. Entonces probablemente Feijó lle dixo a Bert, a nos deixanos desto en cargo, me faz falla que veñas ti aquí, ¿no? E dixo a Xo Lorenzo, sí, faltaría máis. Outra cousa era a segregación. Eu trato de decir todo isto que vos sobre Alonso sabedes moito máis que a min. Trato de decirvos canto de verdade hai en que un retroceso aquel. E falamos da segregación por sexos. A nosa escola era unha escola de segregación por sexos a tope. E unha das escolas ás que fun estaba, eu son da Terrachá, cousa que aquí si se deberá aplaudir, pero bueno, vámoslo deixar así. Eu apoio. Vas, entonces, unha das escolas que eu fun é na Feira do Monte, que é un dos poucos outeiros que hai na Terrachá, o da Virxe do Monte da Feira de Cospeito e a escrita de Castro de Rei. Entón, a escola fixeron debaixo do concello, e o edificio fixeron en caída, entonces tiveron que facerlle un encachado, que era o... Entón, eran tábuas e tal. Aquelas tábuas foron producendo, as nosas estaban cheas de buratos. Entón, o noso maestro, cousa que facía, que se facía en moitos casos, ademais de mestre, vendía pienso. Entón, venía un paisano, tocaba na porta, don José Ramón quería un saco de escorias tomas. Iba a llevar un saco de escorias tomas ou de nitrato de chile. Entón, marchaba. E cando marchaba, acarabillábamos a porta por dentro para que non puidas entrar sin avisar. Entón, por turno, metíaste polo burato e ibas á escola das nenas e polo burato das escolas das nenas vías as bragas. Entón, no recreo daba su listinha. Decías a Manolita da Maro azules, a Blanquita de la Torre rosas. Entón, ¿no? Exacto. Pero con tal infortunio que unha vez eu tocou a min, metínme, chegou don José Ramón, petou na porta, abriu un día, non se acordaron de mí. E tuven que estar o resto da mañá ali abaixo. Levei unha sobredosis de bragas que me pasei os calzoncillos. Foi horrible, terrible, terrible, terrible. Nunca máis que sen entrar ali. Pero bueno, a segregación era brutal. Brutal, na escola. E chocaba coa vida. A nosa vida era totalmente en común, nenos e nenas, en espacios moi reducidos. Pois para casa marchábamos xuntos nenos e nenas, ao río íbamos xuntos nenos ou nenas. Que era moito, eu creo que era moito máis contra natura naquel momento no mundo rural, incluso do que é hoxe no mundo urbano, bastante máis, non? E iso é o que se volve, isto eu entendo bastante porque primo un vivere de Inde Filosofar, eu traballei 3 anos nun colexo do Opus, podo vos explicar como é a segregación, que pretenden. Hai outra cousa que todos dicimos que é o regreso ao franquismo, que son as reválidas. Bueno, insisto, tampouco vos podo dicir nada disto máis do que sabedes. Podo vos dicir como era aquilo. Que de todas maneiras, na situación actual, a mí tamén había unha cousa que me recordaba reválidas, que era a selectividade, ¿no? Que tamén recordaba moito as nosas reválidas. As reválidas significaban, entre outras cousas, por non dicir xa moitas máis cousas, significaban a perda total dun ano de aprendizaxe. Porque era un ano que se dedicaba exclusivamente a preparar a reválida. Entón, en cuarto e en sexto, máis da mitad do curso non facías outra cousa máis que preparar a reválida. Co que o bacharelato elemental, a realidade era de 3 anos e medio, e o bacharelato superior era de 1 ano e medio. Claro, isto ahora imaginario que se vai facer en terceiro e en sexto de primaria. Que dice, non, esas non van a ser reválidas porque non van a implicar a repetición ni nada de nada. Pero sí, van a implicar toda unha serie de elementos que tamén eran moi importantes no franquismo, que era cando nos visitaban, nos preparaban para a visita do inspector. Entende? Que entre outras cousas miraban nosas orellas. Si que eu sempre pensaba que me iba a mandar levar ao médico, porque miña mãe, cando me levaba ao médico, sempre miraba as orellas. E limpábamos cunha toalla que alguna vez amenazaba con salir o dedo polo outro lado.
a ilusión miña, cando era neno, a miña ilusión máis grande era coller a miña mai, limparlle as orellas, sonarlle os mocos a mandala á escola. Porque eran as tres cousas máis perras que me facía a miña mai casi todos os días. Non? Aquel sonar dos mocos que era rasa, retorcía. Dice, coño, tira pa baixo. Pues, por que tens que retorcer? Non? Sí, sí. Exacto, sí. Outro aspecto era o clasismo. O clasismo que ven e o clasismo que había. Claro, a escola primaria xa era a escola dous aspectos, a escola dos pobres, ou a escola, máis que dos pobres, direi, da xente máis corriente, non dos pudientes, frente a os que tiñan posibles, que eran os que a partir dos 10 anos, a escola, na miña infancia a escola duraba hasta os 12 anos, a partir dos 10 anos facían o ingreso de bacharelato e iban ao instituto. Si vivían nunha cidade, ou se tiñan unha tía en Lugo. Entón, escola iban con un cesto de navizas todos os invernos, non? Entón, que, ademais, eso era curioso, porque dos rapaces, dos sobrinhos ou veciños e tal, que estaban estudando en Lugo, vivían todos os de Lugo, porque ali chegaban patacas, chegaban ovos, chegaba porco, chegaba de todo, e claro, toda a casa comía daquilo, non? Ben, iba a decir, aí había xa unha división brutal, non? Nos sabíamos, por exemplo, e iso creaba unha división social tremenda, tremenda, porque eu recordo pasar da escola a facer o ingreso de bacharelato, fixen os tres ingresos, bacharelato, escola de traballo e no seminario, os tres, fun dous anos o seminario, para depois salín dali. Dabache unha nova categoría na túa vila, que era de os estudiantes. Es que además éramos unhos fillos de puta que andábamos sempre sós, digo xuntos. Casi creando un gran desprezo. Podíamos contar unha anécdota na que andou levei a unha non estudiante a un guateque. E as chicas se arremolinaron en un rincón e os tíos viñeron a por aí e dicen, pero que sois xeches, non ves as rapazas que non queren bailar e tal e cual. Bueno, ese clasismo creábase xa na escola. Era tremendo o clasismo que se creaba na escola nese sentido. Non? Xa non vos digo nada nas cidades, eu cheguei a Coruña aos 13 anos, nas cidades onde ese clasismo ademais era o clasismo que vai a volver a haber claramente, bueno, que nunca deixou de haberlo, que era entre os que iban aos colexios de curas e os que íbamos ao instituto, non? Que era outro clasismo clarísimo, pero na cidade tamén era brutal o clasismo entre os que estudiaban e os que non estudiaban, eh? Porque bueno, da cidade e o rural, pero incluso na cidade, na cidade, meu pai, cando fomos para a cidade, reciclouse na industria metalúrxica, no seu taller, onde eran, non sei, 60 traballadores, me parece, como meu pai ao salir de traballar os sábados cando cobraba, non iba para a taberna, e tal, dicíanlle, claro, tengo os fillos estudiando, non, e claro, eso marcaba unha nova diferencia incluso con meu propio pai. Outros aspectos que van a aparecer é o autoritarismo brutal. É dicir, a min sorpréndeme que a lei fale de reforzar a autoridade do director. A min encantaríame que se reforzara a autorectas do director e de todo o profesorado, pero chamanlle autoridade o que é poder, o que dar instrumentos de poder, instrumentos para poder organizar todo o traballo dunha forma moito máis acorde cos sistemas xerarquizados, non? E eliminar calquera outro aspecto democrático que puidera, que fixo, non moito, pero fixo bastante da escola dun lugar nese sentido bastante, bastante vivible. Vamos a volver, supoño, o chamado corpo de directores, que era unha cousa, porque xa a propia xerarquización, o propio magisterio, xa non falo de medias, do propio magisterio era tremenda, porque ali estaban os profesores do mundo rural, pero, os maestros do mundo rural, pois pues, estaban unha clase especial que eran os 10.000istas, que eran os que facían unha oposición especial que a localidades de máis de 10.000 habitantes, sí, sí, había eso. Sí. Non. Oposición a 10.000istas, sin ningún tipo de... Non, con cursos traslados, Había que ter non. Licenciatura. Non. Bueno, digo, probablemente eso, pero estou che falando
dos anos 50, 60, eh? Nos 80 ainda había... Sí, a partir... Un momento, claro, ainda o había, cos que arrastraba. Porque despois había tamén o corpo de directores, que tamén eran por oposición e non tiñan que ter licenciatura tampouco. E que eran automáticamente 10.000istas. No, esa cousa era tremendamente xerarquizada. E además é que eu, nos meus inicios no ensino público, botei moitos anos na privada, pero bueno, como fixen moitas cousas na vida, marchei por aí de teatreiro, non sei tantas cousas e tal, hasta que quedei empreñado, dixen, este palacio de comer a este, vai a ver que puñerse serio, porque o rapaz podía que iba a vir con fame, e... Entón foi cando fixen oposición, e tocou unha directora do corpo de directores, que era o primeiro que me decía, que eu pasei moi ben con ela, porque non entraba no despacho porque tiña un retrato de Franco. E dicía, pero pasa, Javier, pasa. Digo, non, este quítese de aí, eu non entro, non? E era unha cousa moi curiosa, que viñan como ao cine, os meus compañeros e compañeras viñan como ao cine a ver como falaba eu desde a porta coa directora. E como sabía que era unha das cousas que máis a fodía, porque isto era un ferrol, ela era unha señora que non lle chamaba Franco, le chamaba Paco. E dice, cando hicieron las pías, eu já le dije a Paco. Le dije, Paquito, isto non llega a nada. Entonces, claro, o sea, impón que te encontres unha persona que fala de Franco e chama Paco, ¿no? Eu recordo a impresión, a primeira vez que eu oín a Blanco Amor falar de Lorca, decía Federico, ¿no? Eu, a mí, poníase un pelello como o cu dun pito, da emoción e tal. Bueno, pues imagínate que encontres unha persona que fala de Franco e de Paco, ¿no? Esa, sí. Bueno, a ratios altas, como esta, supoño, que era algo que vos comentaba antes, decía, cando chovía non collíamos. Entón, cando chovía había que correr, pois senón non te daba sentado. Se raía a media mañá, o día abría, a tarde xa a cousa se desplomaba, non? Pero sí. Pasa igual coa calefacción, ¿eh? Ah, ves. E despois hai unha cuestión que esa a mí xa me preocupou sempre, non? Eu quería, porque son antigos esa. E, pero o que pasa é que na Lonce é descarado, eu anotei unhas cuantas frases brutales, non? La educación es el motor, poño en castellano porque así ole, es el motor que promueve la competitividad de la economía y del nivel de prosperidad de un país. Competir con éxito, o sea, la educación tiene como fin competir con éxito en la arena internacional. Conseguir ventajas competitivas en el mercado global, que lle importa moito aos de San Boulo. La educación es un bien público que primero... No sé qué pusieron aquí. Ah, es una fuente de ventajas materiales. Sí. Claro, ahí sí que na miña escola, na escola franquista, cando dabas con un bon mestre, hubo grandes bons mestres. Ollo, a historia deste oficio, unha vez que a República, unhas cousas que se dá de conta, a República nace e funciona nunha crise económica como esta, na crise do 29, no crack do 29, non? E dase de conta de que unha das saídas da crise é a educación e a cultura. Non, cousa que estes... Non é que non saiban, eh? Non é que non saiban. Bueno, exactamente. Ven a guerra, ven o franquismo, e hai unha ruptura total, absoluta, coa escola. E creas unha nova escola. Esa é a escola franquista. Créase a escola franquista. Pero nesa escola franquista, eu sempre dixen, mestres de escola, de esquerdas, na escola franquista, como a merluza na casa do pobre, non? Si hai merluza na casa do pobre, un dos dous está mal. Ou a merluza ou o pobre, non? Raros, non? Pero persoas de grandes principios morais do seu oficio habías. Eso sí que sabía. Mataríante con catecismos e con historias e con cantar el cara al sol e todo o demais. Pero que traballaban tremendamente para que salirase adiante. Eses tiñan un concepto da escola que era o concepto finalista. E era, estes que están aquí no ensino obrigatorio non van ter máis escola que esta.
Entonces de aquí teñen que sair con todos os coñecementos e os instrumentos, especialmente as actitudes para andar pola vida. Eran os poucos mestres que te enseñaban a ler, no sentido máis nobre da palabra ler. Eran os que de verdade ás veces te proporcionaban algún libro ou non che decía, ou dos que non che decían que era pecado ler, non? Era unha escola que preparaba para a vida. Bueno, eu puse incluso este defecto á escola que veo despois, ya que agora están intentando abandonar, que tamén era unha escola moito pensada para o mercado, para o mundo laboral e para non sei cantas cousas. Creo que a escola obligatoria ten que prepararnos para a vida, por eso sempre digo que a escola obligatoria ten que ser ler, escribir as 4 reglas, e a regla de 3. Meu pai sempre dixo que era moi importante a regla de 3, e non vexo porque vou duvidar do meu pai. Porque que na miña casa non había 4 reglas, había 5. Había as 4 reglas e a regla de 3. Bueno, pois, iso é a escola, iso é preparar para que se entenda. Bueno, esta escola é descaradamente nese sentido. É dunha, o que ven é dunha competitividade brutal. E esa era tamén a nosa. Especialmente cando entrabas no instituto. Aí a competitividade tamén era brutal. E aí estaban continuamente dicindo determinados profesores quen valía para algo e quen iba a ser un desgraciado toda a vida tamén nese sentido. E por último, para acabar fai-me moita gracia, isto sí que non houve nunca no franquismo, que vayan a sustituir a filosofía pola educación financiera. A mí isto sempre me parece unha cousa que define claramente o que é algo. Eu creo que sí que debe haber unha educación financiera para que así, de alguna maneira, xa os dos preferentes digan: ah, ti na escola te vexe educación financiera, se non soubeses ler o papel, pois mira, o problema é teu. Ora, a mí non me digas que non tens formación financiera e que te engañaron. Te engañaron é porque é gilipollas e tal, non? Por tanto, entendo por que lle van dar unha educación financiera. Non, sei algo máis, pero quen di todo o que sabe, despois non chaman nunca máis.